Opa, xentiña da boa. Mira, que este é un regalo que me fixeron. A que chulo, eh? Parece mentira, verdad? Que unha cousa tan sinxela como unhas liñas non se inspire tanto. Pois a mí, sí. Xa lle teño nomes, eh? Gael, Zoe e Nuno. O cuadro máis bonito que me regalaron na miña vida. Bueno, imos a cociñar. Seguimos, ca tempada de culler. Botándolle garabanzos ao bandullo. E con os ingredientes básicos, como sempre, cos ingredientes que temos na terra, na nosa terra, nunca vamos a deixar, eh? Estas, polo menos, hasta que paso o inverno, imos meter culler, faltanos facer con fabas, ajún, tomo nota. Mirade, bueno, o porco comese de todo, non? Xa vi, pero unha das cousas máis ricas para min que existe son as patiñas. Con todos eses coláxenos, tanto nos callos, bueno, depende dos sitios, hai quen lles bota os callos. Eu non podo facer sin unha pata de porco e unha pata de terneira, non podo. Pero con garabanzos, a min encántame, non? Primeiro imos a cocelos, despois, bueno, non me vou a enrollar. Iso pouquiño a pouco. Vaise desarrollando o programa e aí imos facendo. Mirade, imos facer cunhas patas, que eso tense que encargar o coleguilla Rafa de traernos, imos facer un caldiño. E con ese caldiño, xunto cas patiñas que imos a trozar en anacos, imos a preparar uns garabanzos, costalos das acelgas, a folla vou a gardar para unha crema, imos facer un rustrido. Rustrido, base, cebola, un allo porro, un pouquiño de pemento e un dente de allo, e un par de follas de loureiro, máis un pouco de tomate, nada máis. A partir de agora, as especies que querades botar, ollo, aquí eu non botaría moita especie, non traballaría moito, porque é que xa o sabor propio destes ingredientes do chourizo máis da pata non lle pide, a mellor un pouquiño de comiño, pero sin máis, non vos compliquedes moito máis. E bueno, as patas do porco, potaxe de patas do porco con acelgas. Chamamos o gran Rafa Durán, por donde andará voando hoxe este paxariño. Rafa, amigo, donde andas? Oído en Lalín, chef, por suposto que sí. Se o chef quere pata de porco salgada, nós vimos onde está a mellor pata de porco salgada do mundo, en Lalín, porque é terra de porco, como todos sabemos. Pero entón, que queres? Xamón ou paleta? Nin xamón nin paleta, unhas patiñas de porco. Vale, pois pata de porco salgada, pois vou preguntar, a ver, que... A ver que me aclaren entón o que iso da pata de porco salgada. Pousa? A ver un momento. Primeiro presento. Pousa, director de produción de aquí de Endesa, en Lalín. Elaborados cárnicos. Aquí hai lacón e hai xamón. Son patas salgadas. En certa medida sí, pero nós chamamos a pata salgada, por certo, e benvido, Rafa, Endesa por Elaborados cárnicos. Nosa pata salgada, digamos, é a punta do lacón, esta parte, que non está, salgámola, chamuscámola, salgámola, e é, digamos, outro subproduto do porco. E por que a carne que tratades e facedes aquí é tan boa? Pois, basicamente, Lalín, a parte dun entorno do que temos, a materia prima, os nosos, bueno, primeiro, os canales son de moi boa calidade, o entorno, o clima que envolve a Lalín tamén influye moito, e despois a larga tradición pois que da zona, que aquí facemos chourizos pois desde hai moito tempo e dedicámonos á elaboración deste tipo de produtos. E amades o que facedes, non? Amamos o que facemos. O proceso conforme tes a pezuña, ou repito, a pata de porco salgada para traballar na cociña, como é? Porque hai que desalalo, non? Si, hai que desalalo. De todas maneiras, tampouco fai falta moito desalado, incluso para gustos, porque ben sabes que a partir de un pouco máis de sal, o mercado está tendendo abaixo en sal, e prácticamente non fai falta desalalo. O sea, nós témolo pouquiño, pois aproximadamente, bueno, horas, días,
en sal, entón, a sal que ese produto absorbe é mínima. Entón, pódese prácticamente cociñar directamente, que non hai problema. Se é unha persona pois con problemas de tensión, sí que necesita un poquinho de salado, pero para, digamos, o consumidor normal non. Unha mañá, media mañá. É por saber, porque non teño nin idea. Sí, o sea, sí, eu creo que é suficiente, con moito un día. Estarase rindo miña nai, que claro, nunca me preocupei en facer o cocido e agora teño que ir preguntándolle a xente que non é da casa, aínda que o pareza, como se fan as cousas. Pois, Xoanqui, non sei se che valerá. Vale, como non vai a valer, claro. Sí, non? Virguería, claro. Xa sabía eu que sí, porque sabes que o reporteiro recadeiro sempre está ao servizo do cociñeiro. Graciña, esposa. Nada, Rafael, un placer. E a ver se dá o noso cociñeiro boa conta del. A ver, esperemos. Grazas, compañeiros. Bueno, pois aquí a temos, efectivamente. Moitas veces, e dependendo de como queiramos, nin de salgala. O que facemos é, en auga fría, cos dediños, imos metendo por aquí, imos lavando ben. Home, sí que é certo, que un pouquiño mellor unha hora, pois interesa, pero de verdad que está no seu punto. Bueno, pois aquí o temos. Imos empezar polo norte e acabar polo sur. Poñemos a cocer as patas uns 35 minutos. 30 minutos aproximadamente. Aí o temos. Ben. E o caldo o guardamos, porque con ese caldo imos a facer o... Vou poñer aquí. Imos a aproveitalo para, despois na tarteira, poder traballar con el. Temos aí ese sabor, xa o temos feito, non vou a coller e vou facer outra cousa, non? Aí vai. Unha tarteiriña. Eso. Unha potiña. Isto por aquí. Que máis? As dúas follas de loureiro para o caldo. A parte de arriba do allo porro e media cebola. Vale, aquí non vou rustrir. Aquí interésanos que quede pois con sabor a cocidiño. Se quede rustrir, pois non pasa nada. Pero, como rustrido tamén, imos a telo aquí, pois non vai a pasar nada. Vai a quedar estupendamente. Non vamos a complicar a vida. Si queredes, non imos complicar a vida. Se queredes facelo, non hai fallo. Pero, sal, non lle vou a poñer. Por qué? Porque evidentemente sí que está lavadiña, non? Pero ainda ten ese toque de sal que vai dar. De feito, non imos salgar tampouco os garabanzos. Vou explicando, porque imos a cortar en anacos esta pata e a propia pata vai nos salgar os garabanzos e vai a quedar mallado, Levantamos fervor e adentro. Que ricas. Bueno, é das partes tamén que creemos que todo isto, aquí non hai grasa, estos son coláxenos, das partes máis interesantes para facer cantidad de cousas. Listo, esto fora. Bueno, pois xa arrancamos. Xa arrancamos. Lembrade, non poñemos sal. Xa ten suficientemente sal ao número 2. En 30 minutos eu vou abrir, eu penso que en 30 minutos xa están, porque pensamos que despois ainda lle queda aproximadamente uns 20 minutos de cocción máis, que vai na segunda cocción, que é na tarteira, vale? Entón aí temos que pensar niso. A min gustame que estén brandiñas, que se desfagan, de feito despois non vamos a empratar e metelas enteiras, que si queredes quedan tamén estupendas, quedan moi bonitas e tal, pero tamén axuda para despois coller o cazo e servir a cada un. Entón, cando teñamos cocidas, pois imos cortando en anaquiños, con paciencia, buscando a xoja dos osos e fora. E aquí imos a facer con isto unha cremiña que non vou a facer agora porque non nos dá tempo. Está para mañana, farei para mañán cae, ao mediodía. Fago unha crema de acergas, porque quero outra cousa, que con isto tamén podemos facer os típicos sacos, podemos facer canelóns de carne, vamos facer, que sei, salteadas. Pero encántame traballar con estas cousas que cantidad de xente descarta, porque claro, a veces pois non sabemos, non? Como tirar con elas.
Bueno, afortunadamente non, as pencas sí que, bueno, hai unha receita que se fai xa desde fai moitos anos, de feito estuvo de moda, estou así en plan chique, non? Fai a mellor 20 ou 30 anos, non? Que eran as pencas recheas, que non é outra cousa que cocer as pencas e metes aquí pois o que queiras. O máis básico de todo, un anaco de xamón, así unha tiriña de xamón, unha tiriña de queixo, facemos así, todo isto, estar cocido vai estar brandiño. Pasamos por fariña, por ovo e fritimos. Os cativos, os meus, desde logo. Bueno, mirade, un truquiño para cocer, para as pencas, un truquiño non, algo que hai que facer con elas é o seguinte. Vame chegar, Aquí, cando levanto o pitorriño, xa sabedes, O temos a 8. Cando levante, baixamos o xusto para que non baixe. É dicir, que non, insisto moito niso, porque moitas veces temos aí as potas express, largando aí vapor, e non. Aí está, é os vapor sobrando, ten que cocer no vapor que hai dentro. Entonces, con tal de que se manteña arriba, eu normalmente no punto 3 ou no 4, cocción, é dicir, da mitade para abaixo, mantense, calquer pota. Bueno, aquí, como limpamos isto? Isto, agarramos así, agarramos un pouquiño, e xa salen todas estas tiriñas, vedes? Non ten nada. Xa salen. Non vos preocupedes se non vos salen todas. Van a coller as máis fibrosas. Isto tamén se come. O que pasa é que é molesto, é fibra. Ao fin e ao cabo non pasa nada, sabedes? Pero sí que é certo de que en boca molesta moitísimo. Entón, por eso digo, que queda non o vades notar. A parte, si cocésemos con elas enteiras, se cocésemos con elas enteiras sí que as notaríamos, pero imos a cortalas en anacos así, en trociños. Por lo tanto, tampouco non é imprescindible que fajamos este paso, pero sí que é interesante que o sepades. Eu vou facer, desde logo, Bueno, teño o pitorro arriba, ou a pota, quero dicir. Baixamos ao número 4, o 3, e aí mantemos. Un chisquido, baixou, quieto, fun moi rápido, vaqueiro. Vale, un chisquiño de un ollo e retomamos a receita. Por lo de pronto vou a quedarme limpando isto e cocendo as patas e logo cortando en anaquiños e xa seguimos. Ata agora. Collín as patiñas. Despois de cocelas, o que fixen foi retirar os osos importantes, porque os importantes quero decir estes grandeciños, porque os pequeniños eses dan gusto, metelos no padal e darlle esas voltiñas. Sabedes do que falo, non? Os que comiches as patas, que seredes todos os galegos, sabedes do que falo. Ben, o bocado é diferente, queda moito máis chulo, non temos xa despois que andar amañando a pata para repartir, ni nada, é así. Vou vos decir unha cousiña, Como non fagades esta receita, eu creo que entrades en pecado. Ara vos. Vos lo digo porque son varias veces as que as levo feito e está riquísima, riquísima. E non sempre vai ser a pata así e que non lle falta nada. Unha vez fixemos, o que sí me lembro que lle botamos o fuciño do porco. A unha empanada aberta. Fixemos aquí en esta chevó. Sen a tapa de arriba. E penso que lle botamos as patas e máis o fuciño do porco, con un rostrido, uns grelos, todo un borde crocante por fora, e metimos no forno. Iso foi na tempada pasada. Pero son desas receitas que me gustanme tanto que non me importen de que sexa con outros ingredientes e tal, dándolle unha volta, cambiando un poquinho de sabor, de repetir. Ben, 8, 9 e tralla. Temos a cebola, o allo porro, aí vai, un allo porro, vale, é o que empezamos a rustrir, sabedes que eu teño esa manía de comenzar sempre cas verduriñas brancas, é o que dá o torradiño, encántame así torradiñas. Incluso nas empanadas, eu cando fajo en casa, a cebola, vale, evidentemente que non merme, que non se consuma, non? Pero unha vez que comeza a transparentar, a cebola que, digamos, xa está cocida,
largo, a mellor 10 minutiños máis. Baixo temperatura, e gústame que se desfaga, non? Que comece a abrandecer así. Eso para gustos. Hai xente que come as cebolas, pois, así, bueno, en cru non, me refiro a mordiscos. Baixa, baixa, que vamos a todo filispín por aquí, quieto, imos refriar isto. Ben. Aí atrás tamén dixo de filispín. Eso é xunto con conacho, con achadas, a todo filispín, todo eso. Hai un libro, xa está escrito, de que son términos que da zona ártabra, da zona de Ferrol. Ferrol está moi influenciado, non, por outras culturas debido pois a que pois, se facía media España fixo o servicio militar, non? En Ferrol, e por os estaleiros igual, pois, xente de fora veñen a punta pala, entón collen cantidad de terminoloxías de cantidad de partes do mundo. E lin, porque cando unha persoa vai vai a todo filispín, non? Pois resulta que eso parece ser que ven dos barcos, os barcos cando poñen a toda máquina e tal, non sabedes, eso non é un acelerador, os barcos teñen, normalmente, pois, teñen aquí unha palanquilla, non? Entón teñen a posición que é full speed. Full speed que é a toda máquina, que se lle non? Pois delero rápido, full speed, e quedou full speed. Se ríe todo full speed. E non estou inventando nada, algo ahora mesmo os ferrolanos dirán, é certo. É certo, non, hai outra versión máis, pode haber. Sabedes como é todo isto, non? Pode haber máis versións que isa, pero esa é unha da que se comenta. Son curiosidades, simpáticas. E a mí non me gusta perdelas. Non creo que se deban perder, todo é su cultura. Xa sei que algo é un erro, non? Vai a todo full speed. Eso é doado, eso de carqueira, non? No mundo. Ahora, un ferrolado en filispín. É lo. Sí, señor. Saludo por os caranceiros, para todo o barrio de Caranza, un dos mellores barrios que hai en Galiza. Sí, señor. Imos aló. O allo. Ven por aquí. Este do lixo xa me vale. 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 E aí vai. Adentro con él, embarcamos. Ben picadiño. Eso é. Ben. Adentro. Isto é facer ahora. O sofrito, cantas veces vos teño dito, oye, facede por máis. Moitas veces o sofrito vale para... É o que leva tempo sempre nos pratos, porque vosotros imaginedevos que teñamos isto feito, non? Vale, sí, estou de acordo, mentre se coce iso, pero tamén unha pata dun porco, o tes cocida do día anterior non pasa nada, o tes aí cocido. Ou é a sobra do cocido do domingo. Cantas veces pasa iso? E que facemos con esta carne? Facede isto, facedeme caso. Ben, comentei antes da pata, non? Do tempo de salgado e demais. Vale, eu o que fixen foi o seguinte, collín as dúas patas e dixen 2 horas, creo que botaron, máis ou menos 2 horas, así limpo, eu limpo moi ben, moi ben, meto os dedos, por canto furado hai, e froto, e depois teño un cepilliño xe especial para a orella do porco, para as patas, o teño aí un cepillo que solamente é para a cociña e para esas cousiñas, non? Entón limpo moi ben e aí quito moito sal. Vou vos dicir o resultado. O resultado é que a pata está ideal, pero que ideal, nin máis nin menos, é o que pide a pata. O caldo, que todo hai que probalo, acostumadvos a coller unha culleriña e probalo todo, como queda o caldo, como queda tal, porque é o xeito despois de aprender e non cometer os mesmos errores. Non xa non de cometer os mesmos errores, porque a mellor é un acerto. Sino de poder repetilo e poder opinar, sabedes, para as próximas veces que o fagades. O caldo, salgado, quedoume salgado. Que fixen? 50% de auga doce. Morna xa. Como sabemos se está ben ou está mal? Non hai outro xeito.
probámoslo. Para min agora está mallado. Que seguimos, parece que ten un poquinho de sal, botamos un poquinho máis de auga, non pasa nada. O sabor non o vades a perder, Ese caldo está, carallo, está riquísimo. Veña, imos aló, pelamos unha pataquiña. Ven para aquí, fora. Aí está. Que non queredes botarlle pataca? Non lla botedes. Vale, cos garabanzos e máis con... O digo porque de verdad que é opcional. Agora mesmo a pataca un pouco dice, echa aí garabanzos, xa tes... Bueno, encha a tarteira. E aquí, como facemos a comida que facemos todos os días na casa, intentamos dar ideas para encher a tarteira, para dar de comer co mínimo bueno, pues a toda a familia. E con as lentellas, bótese pataca ou non? Foqueiras. Que máis dá? Vale. Unha pataca échela un poquinho máis a tarteira. Xa está, non hai máis. Xa sabedes que a crema de verduriñas, non? Eu sempre. 2, 3 pataquiñas, porque, pois, de verdad, a xustificación principal, aparte do, bueno, si que espesa, é moitísimo mellor porque queda máis equilibrada con respecto á textura, non sabes? Se botamos pouca, como botemos moita pataca unha crema de verduras, aquelo vai ser un pegamento. Dígolo en serio. Pero 2, 3, enche a tarteira, dalle ese espesor, non pode faltar, por exemplo. E como iso, pois pensamos un poquinho tamén en todo. A cociña desta chegou a cociña diaria das casas, do que temos, do pobo, ou polo menos o intento, que sexa así. Intentamos que sexa así. Chegar a todos. E volvo a decir, cando que iramos esa cociña que nos sorprenda, que digamos, ¡guau! Hai para todos, temos os mellores cociñeiros que hai no mundo agora mesmo. E se juntamos os mellores cociñeiros do mundo que están aquí en Galiza, poden decir, poden poñer estrelas, eu teño comprobado. Da igual, nas 4 provincias. Se xuntamos os mellores cociñeiros do mundo co mellor produto do mundo, resultado, a mellor cociña do mundo. Así de claro. Falan da xaponesa, falan da tailandesa, da mexicana, da peruana. Moi boas cociñas. Pero como a galega, non o. Non o. E agora que os cociñeiros antes non se compartían, antes estou falando xa fai 30 e pico de anos, non? Os cociñeiros eran eso de, non, esta receita é miña, non sei que, cando evolucionou a cociña? Evolucionou a cociña cando eliminouse ese concepto, cando empezaron a facerse congresos, a facerse eventos en donde todos os cociñeiros se xuntaban. Hai varios no ano, pero en toda España, en Barcelona, en Madrid, en Galicia, aquí en Ourense, en Coruña. Ben, dieto bacallao. Ben, xa o temos, xa o temos. Ben, agora, rematamos de cortar isto, pois aí en donde, neses eventos, é donde os cociñeiros comenzaron a compartir as cousas. A decir, eu fago así e descubro isto, pero como eu fago así, nese momento, a cociña colleu, empezou a subir, a evolucionar dun xeito brutal. Brutal. Compartir e medrar. Se compartimos, medramos. Bueno, ás veces botamos lisquiños, que xa sabedes que me encantan. En vez de cortalos así, cortamos lisquiños e despois o que facemos é marcalos e poñemos por riba. Vale? Ora non, ora vamos integralo. Vale, para min este é o ideal. É o ideal. Ben, e ben, e vou no botar agora. Así. Quero que aquí sude un pouquiño o chourizo. Teño que explicar por qué. De verdad que teño que explicar por qué quero que sude un pouquiño o chourizo. O podedes imaginar, Ben, quieto. Aquí, en riba desta cebola, para que non se me queime, vedes,
Vou botar, pero mirade, mirade o que estou botando. Vedes? Unha pinguiña, nada, un pouquiño de pemento doce ou picante, como que irades. 2 garfos, ven para cá. Uá, xa está, vedes? É o único que queiro. Aí está. Aí está. Aí está. E o pemento xa comezamos a remexer. Aquí arriba temos a aseguranza de que non se vai queimar. Damoslle unha volta. Tarteiriñas de culler. Moitas imos a traballar. Moitas imos a traballar aquí en esta chegou. Sega. Volta. Mi madriña, que cousa rica, que ben cheira, que ben mule. As acelgas. Eso é. As pataquiñas para dentro. E agora, antes dos garabanzos, imos evaporar un pouquiño de alcohol. Un pouquiño o alcohol deste viño, que neste caso é godello. Pero se tedes un albariño ou se tedes un ribeiro na casa, non ida por o golleo. É dicir, o que irades, o godello sí que é verdad que é moi afrutado, é moi rico para cociñar. É que en realidade calquera deles é moi rico. Neso temos unha sorte. Lembrade, como sabemos cando va por o alcohol? Polo fuciño. Non hai máis. Polo fuciño. Se queredes botar as follas das acergas aquí dentro, embarcade con elas, sin fallo. É dicir, eu estou dando idea porque, joder, con unha mesma acerga podemos coller por un lado o talo e por outro lado a folla. Entón facemos dúas receitas. É como un polo. Con un polo podemos facer... Buah! Bueno, amigos, que pintaxa, non? Pintaxa, que sí. Os garabanzos, ¡joder! Me encantan estas cousiñas. Metemos aquí a culler. E agora, lembrade, 50%. Probade, por favor, antes. Pero probade todos os caldos. E cubrimos. Cando o temos listo? Cando a pataca este brandiña. É o noso guión. Doado, fácil. Jo. Desde logo, a ver, non come ben que non quere, porque non me digades que 4 patiñas aquí que hai de porco, máis unha pataquiña, máis un garabanzo, eso económico, eu creo que é apto para todos os, máis ou menos, todos os bolsillos, non? Oxalá. Pero eu penso que sí, que é bastante axeitado para todos os galegos. Ben, onde teño a tapa, camarón? 18 minutos. En 18 minutos aproximadamente vou me poñer aí, vou levar unha cullera a ver se non me quitan, non sabes? Porque no momento que levante a tapa eu sei que van a vir aí. E vou levar o meu prato xa para empratarme antes de que me... Vémonos nun chisco. Agora. Cocemos as patas nunha pota rápida cun anaco de allo porro, unha cebola e unha folla de loureiro e reservamos. Nunha tarteira rustrimos a cebola, un allo porro e un chourizo en liscos. Engadimos o pemento doce e o tomate e rustrimos un par de minutos. Incorporamos o viño, as patacas, as acergas, as patas e os garabanzos. Engadimos o caldo de verduras e deixamos cocer media hora máis. Empratamos e listo para comer. Eu, para min, un pouquiño de pemento picante. Vosotros como que irades, isto é opcional, Pero eu sei que vou a remixer agora todo isto e me vou papar esta cunca
máis feliz cun allo, mi madriña. Bueno, outro xeito. Pensade, non temos esas patas do cocido, vale perfectamente. O caldo do cocido válenos perfectamente para montar unha tarteira como esta, con uns garabanzos, unha pataca, unhas pencas de acelga. Queda estupendo. Quentámolo o corpo e levantámolo o espírito. Un bico e ata outro día. Chao.